Esta muller que ven aí adestrando no gimnasio ten 98 anos. É difícil de creer, pero aí a teñen. Isabel Vázquez, un claro exemplo de que xubilarse non é sinónimo de inactividade. Isabel vive soa no seu piso de Vigo e vai ao gimnasio 3 veces por semana. Cociña, le moito e toma café cas amigas. O noso Duarte deixou-no impresionado. Ai, miña nai, que vello vou. Bueno, vello vou eu, vello estará pensando Isabel, chaval, ti de que vas? Non? Isabel, bos días. Cantos anos ten usted? Teño 98, fixenos o 7 de agosto. 98? Sí. Miña nai do Carme. No ano 23. No ano 23, o sea que usted xa viveu de todo. De todo. Cantos días ven por semana? Pois mira, ahora co frío veño menos. No verano e todo, pois veño 3 días a semana. Vamos, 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 vamos. Tiene mucho mérito esta señora. 3 días a la semana, viene a entrenar como una campeona. Pues mira, su rutina normalmente es hacer este tipo de ejercicios, de máquinas de trabajo de fuerza, que van cambiando de tren superior a tren inferior y va haciendo repeticiones, pues 3 series de 15 repeticiones y cambia de ejercicio. Luego hace un poquito de cinta o de bicicleta. É que, como yo notas, tío? Se ti é unha persoa maior, como é o caso de Isabel, con 98 anos de idade, que se di moi rápido, que beneficios pode ter o de adestrar 3 días a semana? Pues tiene beneficios tanto físicos como emocionales, porque yo creo que todo lo que puede hacer aquí va a aportar en su independencia cotidiana. Eu estou moi agradecido que veña, porque é máis independente. Deféndese en todo, o sea, ela vai ao supermercado, merca, fai a compra, que é unha independencia total. E iso é unha calidade de vida para ela e para o resto. Dicía eu, se ao mellor é algo que fixo dende sempre ou que agora cos anos pois se foi adaptando un pouco a un xeito de adestrar todos os días, non sei se foi de toda a vida. Sí, foi de toda a vida, porque xa cando traballaba, antes de ir a traballar xa ás 6 da mañán ia a andar. A 6 da mañán? Sí, con as veciñas ia a andar e facían camiñadas e logo marchaba a traballar. Eu me encontro moi ben. Para min é unha medicina. E digo eu, a xente que está na casa, ao mellor a moitos fillos que ao mellor non lles gusta moito, que lle dirías? Home, que canto máis animen aos seus pais ou a xente que está con eles a que se movan, a que teñan independencia, é o mellor que podes ter. Vale.